Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación para o control da iesca na viña, Fertimón YesClip. Todo para utilizar en mestura dos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, solucionao con Fertimón YesClip. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Despois de 3 semanas con tempo seco e vento do norte, os solos acadaron un tempero óptimo para incorporar os abonos recibidos ao terreo. É a tarefa que nestes días realizou un socio de Martín Kodax nesta parcela de Ribadumia. Tan importante como contar cunhas análises de solo e realizar os aportes que precisa o terreo e facer un laboreo posterior ao abonado para facilitar a penetración desas substancias na terra. Neste momento estamos aproveitando para pasarlle un pase de chisel rápido a unha profundidade de en torno a 10 centímetros, non moi profunda, porque neste momento xa hai actividade nas raíces, as raíces xa están medrando, pero, aínda que podemos algunha, non vai a pasar nada. Esta labor xa deberíamos ter feito antes, pero como levamos un inverno onde choveu bastante, non chegamos a ter o suelo con un tempero suficiente para facelo. A finais do inverno aplicaron esta materia orgánica e unha dose de mantemento e, en canto comece a brotación, aportarán un NPK en zonas localizadas para corrixir carencias que revelou a análise de solo. O esquema de abonado que plantearon nesta parcela é de rúas alternas, coa vista posta en futuras aplicacións de tratamentos fitosanitarios. Temos zonificada a parcela, entonces nos análises de suelo en algunha zona sí que temos que facer algunha corrección e no resto non hai corrección. Entonces, neste caso estamos facendo unha xestión de suelo en calles alternas. Nunha das calles témola segada ou vámola a segar e noutra estamos facendo un laboreo. Cal é o obxectivo desto? Pois nestas que estamos facendo o laboreo incorporar donde os abonos e incluso aínda que non fixéramos o abonado, pois roturamos para airear, ventilar e abrir o suelo. Iso vai nos a facilitar pois o desarrollo das raíces, ao estar o suelo máis blando, máis poroso, vamos a oxigenar o suelo e vamos a poder acumular máis cantidade de agua. Como xa estamos pensando que dentro dun mes e medio vamos ter que empezar a aplicar fitosanitarios, nestes terrenos que agora facemos unha labor un pouco máis intensa de suelo, igual despois non podemos pasar se o fixéramos en toda a superficie, non? Entonces temos mitad das filas en calles alternas, unha fila
pois con cuberta vegetal que nos vai a permitir que, aínda que chova, poder entrar a tratar se fixera falta, non? Entón, facemos unha xestión en calles alternas, unha con cuberta vegetal permanente e noutra con laboreo. O próximo ano, pois, alternamos e entón vamos facendo laboreos en todas as calles. Este esquema de abonado mantense nunha parte da parcela. Na outra, Martín Kodax está a experimentar un aporte ecolóxico a base de plantas leguminosas. En outono, xusto despois da vendimia, fixemos unha labor de subsolado e gancheado e rematamos pois, facendo unha sementeira con dúas alternativas. Unha sería con fabóns, que era o típico aquí na zona. O fabón é unha leguminosa que, bueno, como sabedes, sintetiza o nitróxeno da atmósfera e despois o vai a mellorar o suelo. Entón, serían unhas especies que son mellorantes do suelo. Aportan máis do que consumen. E outra é a beza, que un pouco o obxectivo é o mismo. Entón, teñen dentro da raíz, pois, hai unhas bacterias que o que fan dentro deses saquiños blancos que vistes na imaxen, pois hai unhas bacterias que o que fan é sintetizar o nitróxeno que hai no aire e transferirno á planta. Están en simbiosis con estas plantas, entonces pois vamos aportando tanto materia orgánica como sobre todo nitróxeno. En función do aporte que precise o solo ou das necesidades da vide, escollerase a especie máis axeitada para sementar. Dependendo do obxectivo que vayas a querer facer no suelo, pois sembrarías nese momento pois unhas plantas que aportarían máis, que darían vigor, como son as leguminosas, ou en caso de que tuveras unha parcela con exceso de vigor, pois poderíamos sembrar pois unhas especies máis competitivas, como poden ser os cereales, non? Entón, é unha das ferramentas que temos para compensar o que é o equilibrio do suelo, onde queremos dar vigor, onde queremos sacalo, onde queremos afloxar o suelo, onde queremos con raíces máis pivotantes, pois vamos a mellorar a estrutura do suelo, pois son ferramentas que nos permiten pois unha mellor gestión do suelo dun xeito máis sostenible e máis amigable co medio ambiente. Como toda planta, estas leguminosas, ademais do aporte mineral que supoñen, tamén se aproveitarán de nutrientes presentes no solo, polo que competirán coas vides. Neste momento, pois, están consumindo tamén nutrientes, entonces o que facemos é solo na fila. Debaixo da planta non facemos debaixo da liña de plantas non facemos a sementeira. E témola activa nun momento onde, pois, ahora en brotación, dependendo da parte do ciclo, pois vamos a ter unha cuberta máis competitiva, máis alta, é unha das ferramentas que temos. Podémoslo facer por medio de segas ou pois incorporándoa no momento que xa non queres que haxa máis competencia, non? Este non é o primeiro ensaio que Martín Kodax realiza con abonos en verde, pero si o de maior envergadura, xa que se estende en 2 hectáreas de terreo. Anteriormente probaron co sementado de trebos e distintos tipos de raigrás. Como toda práctica, ten vantaxes e inconvenientes. Tes que facer unha sementeira e despois limítate, por exemplo, non deberías pasar, se no momento que pasas e a calcas, pois destruyes a cuberta, pois tes unha limitación á hora do paso e despois que tes un momento onde tes un consumo de agua, que igual por eso non o facemos en todas as calles, igual no momento que a propia cuberta necesita agua, tamén a necesita a planta, non? Entonces, bueno, son ferramentas que tes que gestionar para que as ventaxas sean superiores ás pequenas desventaxas que pode ter unha cuberta vegetal. Non é fácil, pero bueno, estamos probando e estamos orientando un pouco a nosa maneira de traballar a un xeito máis sostible. O igual que na outra parcela na que incorporaron abono orgánico, o sistema de sementado de leguminosas proxectouse en rúas alternas. Alternamos porque fixemos un laboreo profundo nesta calle. Este ano tócalle a esta calle, posiblemente manteñamos a cuberta durante 2 ou 3 anos onde non vamos a facer laboreos profundos e a partir de aí pois xa incorporaríamos, destruiríamos aí e pasaríamos ao outro lado se fixera falta corregir. Igual xa con esta estrategia nestes últimos 3 anos xa acadamos o obxectivo buscado, non? Mentres se rematan as labores de abonado, xa se comezan a ver os primeiros síntomas da actividade na planta, pequenos gromos que xa chamaron a atención dos primeiros patóxenos, e o caso do pedroulo. Aconsellable facer un seguimento e valorar en función deste exame se é preciso aplicar un tratamento específico á vide. ¿Qué son cultivos sin?
Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A ruta do viño Rías Baixas atópase inmersa na celebración dun novo ciclo de catas comentadas como parte da programación que cada ano deseña a Asociación para promovelo en o turismo. Trátase de 4 sesións das que xa se celebraron 2, nas que están a promover os viños da denominación de orixe da man dun experto sommelier como Nacho Costolla. O que pretendemos é, en este caso, falar da DO Rías Baixas, un viño con discurso propio, xogar cos sentidos do viño, atraer a xente, en este caso, eu creo que é un mundo fascinante, que é o mundo do viño, onde podamos palpar os diferentes sentidos, gusto, olfacto, vista, evidentemente disfrutar. Decimos que soños perdidos, ollos abertos, buscar o noso propio rincón da felicidade, e eso intentámoslo facer en este caso ca DO Rías Baixas. A primeira cata centrouse nos viños da DO Rías Baixas. Nacho Costolla encargouse de explicar as características das elaboracións das subzonas e dos terreos nos que medran as uvas que dan vida a estes produtos. Dentro do perfil habrá xente que vai un pouco máis avanzada, xente que está empezando, xente que o mellor ven con algo específico. O que buscamos é, primeiro, facilitarlle toda a máxima información en proporción ao que vaya buscando, sobre todo falando sempre da DO Rías Baixas, porque é bastante descoñecida, das diferentes elaboracións, das diferentes culturas, das diferentes subzonas, das diferentes variedades, tanto as autóctonas autorizadas como as preferentes. Todo eso mesturámolo e vamos sacando, en este caso, o maior desgrao da DO Rías Baixas para acercar, en este caso, ao consumidor final, que empecemos a chamarlle o viño polo seu nome, empezando a esquecer un pouco a variedade. Unha vintena de persoas participaron nesta primeira cata, grupos reducidos, nos que teñen cabida tanto amateurs como personas con máis coñecementos, que buscan información concreta sobre os viños que se lles presentan. Está comprobado que cando a xente lle pos diante de calquer viño lle pretendes facer unha cata totalmente profesional e non sabe, estrésase. Entón, o que nos pretendemos de unha maneira divertida, totalmente cun carácter lúdico, informal, pero moi absorbente, porque pretendemos que falar de emocións que a xente conoce, que a xente detecte, e como decía un argentino, máis vale unha breve demostración que unha extensa explicación. A segunda das catas, celebrada como a primeira na cidade de Pontevedra, versou sobre os escumosos da denominación. A clave para Nacho Costolla que o consumidor aprenda a degustalos e valoralos por si sós, fuxir das comparacións. É importante a cultura de, cando probemos un viño espumoso galego, temos que borrar o rexistro que toñamos de calquer tipo de cava e champán. Non, a xente temos por costumbre, ante o descoñecido, o novo, comparar. Collemos o rexistro e como se aprendes a conducir pois nun Mercedes e de repente tens que conducir nun Clio. Evidentemente vas notar a diferencia, non? Entonces, nos evidentemente vamos avanzando en elaboración. Son variedades de uva diferentes, aunque a elaboración adóptase, neste caso, método tradicional, método champanois, como no manual de calidad teñen contemplado a ruta, en este caso a denominación de orixe en Rías Baixas. Eu que lles pido que cando proban un Rías Baixas, que en este caso se deixen levar. Gusta ou non gusta, que ao final este mundo non deixa de ser 3 palabras moi concretas: momento, situación e compañía. Estas xornadas acompáñanse de maridaxes, experiencias gastronómicas coas que aprender a combinar e sacarlle todo o partido aos viños na mesa. Nuestro eje principal siempre ha sido el vino, pero desde luego que no nos olvidamos de la enogastronomía, ¿no? Creo que no se puede dejar apartado el vino de la gastronomía maravillosa que tenemos, y en nuestro caso siempre intentamos intercalar. Por ejemplo, hoy se maridan esos espumosos con productos y conservas típicas gallegas, y lo que intentamos es conjugar todos esos tesoros que tenemos en Galicia y reunirlos en una actividad atractiva al público final. Dicimos que a degustación, que o que pretendemos, hai 3 cosas fundamentales: arte, ciencia e técnica. A ciencia deixámoslle para, en este caso, os etnólogos, a técnica deixámoslle para os profesionais, e nós o que queremos facer é arte. E arte depende da filosofía. Que queremos dicir con isto? Que intentamos tamén volcar a formación en servicio de protocolo, temperatura de servicio, como se descorcha unha botella, pero tanto para a casa como para o consumidor, que nos podamos, en este caso, detectar cando nos están facendo un servicio sublime ou cando nos están prostituindo un servicio.
O mes que ven as catas trasládanse a Vigo para pechar este ciclo, 2 sesións os días 10 e 17 de abril que acollerá o Club Financeiro da cidade olívica. Empieza nuestra época fuerte en actividades, ¿no? El próximo mes hacemos 2 catas iguales que Pontevedra en Vigo, que también era un tema que nos estaban demandando, y luego comenzamos actividades lúdicas deportivas, siempre relacionadas con el mundo del vino, visitando una bodega, disfrutando de todo el proceso de elaboración, siempre intentando buscar actividades atractivas y novedosas para ese público que nos lo demanda siempre y que, bueno, que se empape de la cultura del vino y que disfrute de todos nuestros socios y nuestros establecimientos. As propostas que ofrece a ruta non se limitan a visitar adegas, hai museos, restaurantes, plans para desfrutar entre viñedos, camelias ou incluso practicando deportes como as rutas en kayak. A partir de nada, el campo está espectacular, es un momento idóneo y perfecto para disfrutar en familia de una jornada entre viñedos, paseando entre camelias, visitando bodegas, pazos, o sea, la oferta es inmensa, infinita y creo que a veces tenemos que conocer lo que uno tiene en su territorio, en nuestra tierra y de verdad que merece la pena. Lembrar que para as próximas catas os que desexen participar deben anotarse previamente. Toda a información está disponible na web da Ruta do Viño. O prezo por persoa e sesión, 5 euros. Fíxate ben neste produto. Vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. E é selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. 57 viños amparados pola denominación de orixe en Rías Baixas participaron esta semana nun túnel en Murcia, no que se ofreceu a posibilidade aos consumidores desta rexión de degustar unha mostra dos viños que se elaboran na DO. Entre as elaboracións había diferentes anadas, algún axado 2014, viños con crianzas sobre lías en madeira, seleccións de anada, escumosos ou blends. A rexión de Murcia e o Levante español son un mercado decalado para a denominación no que están tratando de expandirse e potenciar futuros crecementos. 21 viños de Rías Baixas dos 62 que competiron no Premio Bacus 2015 resultaron agraciados. 11 medallas de ouro e 10 de prata e o saldo co que pecharon este ano a participación no certame. Unha mostra, segundo o presidente da DO, Juan Gil, de que na denominación se están a elaborar viños de moi elevada calidade. A maiores 20 marcas da denominación protagonizaron unha cea gala no restaurante Europa de Co de Madrid, na que estiveron os membros do xurado do Bacus, considerado o maior certame vinícola de España e no que este ano participaron máis de 1.600 viños procedentes de 18 países. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Se non boto Fertimón
Fertimón, perdo traballo e produción. Ramoncín, non te pases co purín. A modo, a miña terra abono como Dios manda. Complemento o purín con Fertimón e teño a mellor produción. E recorda, coas fórmulas específicas Fertimón, aforras cartos e abonas mellor. Este ano, Ramón, dalle Fertimón. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.